O Servizo de Cociña do Chúo presentou este ano os seus menús de Nadal, especiais para estas datas, e que ademais teñen unha novidade, opcións veganas. No día de Noiteboa empezaremos con unha crema de castañas e setas, un ollo mol con patatas ao probe e despois os postres navideños. Para o día propio de Nadal, que temos, no, esa de aí, teremos un pastel de cabracho, despois unha pularda rechea con xamón e mango, con unhas patatas asadas e despois un flan de turrón. O día de Noitevella, unha crema de espárragos con vieiras, un rodaballo á muiñeira con mantequilla e limón e unhas patatas cocidas e postres navideños máis as uvas da sorte que neste caso non as temos todavía. E despois para o día de Ano Novo pois temos unha crema de cabaza con trufa negra e despois un xarrete ao viño con arroz basmati e tarta. Iso é o que desde o grupo de cociña pensamos para que os pacientes poidan disfrutar destes menús e que esperemos que lles sea de agrado. Temos como novedade a presentación de menús veganos porque estamos tendo un incremento en este tipo de persoas que coman vegano. Entonces temos 4 menús, tamén un para cada un dos días que dixemos. Crema de castañas e setas e máis un filete de bacalao, ou polo menos con sabor a bacalao, e despois un postre dunha compota de mazá con melocotón. A continuación temos gambas e calamares veganos, espagueti boloñesa vegano e piña. A continuación temos a crema de espárragos máis unha ensalada de legumbres con frutos secos e un postre unha compota de naranxa e plátano. E depois po día 1, crema de cabaza con trufa e despois un ragut con arroz basmati e piña. O obxectivo é que os máis de 650 pacientes ingresados se sintan un pouco máis preto da casa, aínda que sexa a través da gastronomía. Realízanse en conxunto entre o Servizo de Cociña e o de Dietética e chegarán ao 45% dos usuarios, que son os que non teñen restricións.